Logo, cando comeces a falar ti. Por hoxe, queres dicir. Boa tarde a todas e a todos. Benvidas a unha nova cita das charlas O Mundo Desde Aquí. A verdade é que o ano 2020 foi un ano moi especial. Todas as persoas do planeta padecimos a pandemia da COVID-19 e durante este ano, especialmente durante esta parte do final do ano, tivemos unha vida online do máis intensa que esta semana rematamos, hoxe con Diego Sande e mañá cun encontro global ao redor da publicación O Mundo Desde Aquí 2020, a pandemia da COVID-19, na que contaremos con 16 persoas colaboradoras desde 16 estados, desde Asia, Europa e América. Mais a cita de hoxe dá continuidade a estas charlas O Mundo Desde Aquí que iniciamos no 2019 para visibilizar libros e liñas de investigación de galegas e galegos que sempre pensan o mundo desde Galicia e desde o seu traballo diario. Desde o 2019 realizamos, a verdade, unhas cuantas destas presentacións de libros e de investigacións. Durante este 2020 realizamos no mes de marzo un ciclo coa Facultade de Ciencias Políticas, marzo 2020, do cual pois, as últimas dúas charlas tiveron que ser no mes de outubro a conto deste acontecemento extraordinario que foi a pandemia. Esas charlas tamén as tedes disponible nesta mesma canle de YouTube. Mais xa focando ao noso directo de hoxe, temos con nos a Diego Sande Veiga. El vai nos presentar hoxe o seu libro O Estrangulamento Tecnolóxico de Galiza, que saiu hai un mes, penso, editado por Edicións Laio Vento. O libro, a verdade, é un esforzo sistemático para que interioricemos a importancia de coñecer e interpretar o conxunto de estrategias e políticas que coordinan, que financian e que promoven a innovación en Galicia. O libro, a verdade, é un sistemático traballo riguroso ao redor da análise dos datos que nos permiten identificar cales foron as principais eivas do sistema galego de innovación, especificamente ao redor desde a liña de base do que foi a grande recesión, o crack económico global de 2008. Así, a verdade é que o libro danos unha perspectiva excelente de como o noso sistema de innovación degradouse e o bon é que nos permite coñecer que eivas e que potencialidades temos para afrontar o futuro. O libro, ademais, ten unha riqueza especial que é que o autor, desde o propio inicio do libro, incide moito na necesidade de entender a natureza social da economía e a propia complexidade desta cuestión e a relación que ten isto coa interpretación dos datos para ter análises certeiros de onde estamos e cara onde queremos ir. Ademais, o libro ten un marcado carácter didáctico que axúdanos, digamos, a comprender como funciona a xestión de fondos europeos nos sistemas de innovación. Cal é a innovación regional que promove a Unión Europea? Sen máis que dicir ao redor da obra e deixándolle a Diego o tempo para que el presente o libro, sí que quero presentarvos a Diego Sande Veiga. El naceu en Compostela no ano 1981, é profesor de Organización e Xestión Comercial, aínda que na actualidade exerce como asesor docente na Consellería de Cultura, Educación e Universidade. Na súa vida laboral, pois traballou en distintas universidades e administracións e tamén en empresas, tanto públicas como privadas. Diego é doutor en Economía e Empresa pola USC, cunha investigación dirixida polo catedrático de Economía Aplicada Xavier Ben. En actualidade fai parte do grupo de investigación ICEDE, Innovación, Cambio Estrutural e Desenvolvemento. De sempre, as súas liñas de investigación centráronse no impacto das políticas públicas de innovación en Galicia, do que este libro dá boa conta, en a xestión e aplicación dos fondos europeos para o desenvolvemento regional. Ademais,
as distintas inquietudes de Diego levaron a colaborar con distintas entidades do terceiro sector, vinculadas ao mundo da cultura, do coñecemento, da música. E, bueno, a verdade é que xa ten unha longa, para os jóvenes que somos, ¿no? Unha longa trayectoria no mundo das publicacións académicas e científicas. Entre elas, pois teño que destacar as distintas achegas que ten realizado na nosa revista semestral de estudos internacionais Tempo Exterior. Ademais, tamén é colaborador regular do diario digital Praza Pública ou do Nos Diario e ten aparecido en distintos medios de comunicación achegándose a cuestión da innovación regional en Galicia e a conexión con Europa. Vaya, Diego, sin moito máis que engadir, deixote a ti para que nos deslices neste mundo da innovación, da tecnoloxía, de onde vimos e cara onde vamos. Moitas gracias por a túa presenza aquí con nós. Moi ben, moitas gracias a Daniel pola súa presentación, polas súas verbas e moitas gracias tamén ao IGADI por poder dispoñer deste espacio para poder facer a presentación deste libro titulado O Estrangulamento Tecnolóxico de Galicia. Gracias, dicía, a Daniel por poder facer este evento e pola comprensión da importancia do fenómeno da innovación en relación tamén á actividade do propio IGADI, máis centrada no ámbito das políticas exteriores e da acción exterior de Galicia. E digo que Daniel e o equipo do IGADI comprende perfectamente que para poder levar a cabo unha acción exterior galega nas mellores condicións, tamén é necesario que a estrutura e o sistema productivo no interior de Galicia poda estar desenvolvido tamén da mellor maneira posible. Entón, gracias a él polo seu esforzo titánico e aos demais membros que compoñen o IGADI. Gracias tamén á editorial Laio Vento por apostar nestes tempos convulsos pola publicación de obras relacionadas coa cultura e co coñecemento, como este ensaio que nos trae hoxe aquí, e sobre todo tamén por apostar polos formatos tradicionais nas publicacións, formatos tradicionais que para aqueles que ainda agardamos un certo romanticismo polos libros, pois agradecemos. Gracias por ese esforzo heroico tamén. Gracias, por suposto, a todos os que estades asistindo a esta presentación en directo e tamén aos que podedes seguir a posteriori a través da canle do IGADI TV, na televisión do IGADI. E, por último, o meu agradecemento tamén a todos os axentes cos que tiven a oportunidade de colaborar para poder levar a cabo este libro. Ao longo dos traballos, tiven a ocasión de poder interactuar con persoal do mundo das empresas, desde pequenas empresas, medianas empresas, grandes empresas, autónomos, persoal das universidades, persoal investigador, de centros tecnolóxicos, dos distintos niveis de administración, falando desde persoal técnico, que é o que te aportaba os detalles do día a día, ata persoal directivo ou mantos intermedios que te podían otorgar ou ofrecer unha visión máis ampla da problemática. Ben, o que nos trae hoxe aquí é a presentación deste libro que podedes ver aquí en pantalla. Este libro que se titula O Estrangulamento Tecnolóxico de Galicia, análise das políticas europeas de innovación regional durante a gran recesión. Vale, como podedes ver, o libro, o deseño do libro, un deseño con unha tipografía que é agradable, ao longo das páxinas é fácil de ler, un deseño que debemos ao gran Pepe Carreiro,
ni máis ni menos. O libro pois tamén está realizado pois cumprindo cos criterios de amigos do bosque de Greenpeace, é dicir, que se respetan os bosques primarios, no? E a sustentabilidade. E é un libro que conta cunhas 208 páxinas, digamos unha dimensión que permite que sexa manexable. E o libro se desenvolve ao longo de cinco capítulos. Vale. En canto á súa disponibilidade, a disponibilidade do libro, pois podedelo adquirir a través da propia página web da editorial en www.laiovento.com e creo que a partir no chat do canle vai estar disponible o enlace no que se pode consultar o libro, non? Os detalles do libro e a propia adquisición, non? Ademais de a través da editorial Laiovento, pois o libro podes atopar en librerías tradicionais, por exemplo, na librería Couceiro ou noutras librerías, vos nomear algunhas delas, librerías galegas nas que se pode atopar, por exemplo, pódese atopar na librería Follas Novas en Santiago, ou pódese pedir tamén a través da librería Numax, na Estrada a través da librería Faro, pódese pedir no espazo Lector Nobel en Vilagarcía da Arousa, en Boiro, en Vilanova, en Cambados, no Grove, en Pontevedra, en Vigo, en Ourense, na Coruña. Pódese atopar tamén en Ler Librerías na Pobra ou na librería Cao en Pontevedra, na librería Brea en Betanzos, na librería Couceiro da Coruña, tamén na Coruña na librería Xiada, na librería Arenas, en Bueu na librería Miranda, en Ferrol na librería Central e na librería Cortizas, na librería Cartabón en Vigo, en Librouro tamén, na librería Arte e Ciencia de Mos, na librería Trama de Lugo, na librería Biblos da mesma cidade, na librería Eixo de Ourense, Terra Librería en Salvaterra, na librería Bahía en Foz, etc. Ademais nestas librerías pódese atopar tamén nas páxinas web das mesmas librerías ou a través de outras web, por exemplo, o Consorcio Editorial Galego. Vale, unha vez explicado onde podes atopar o libro, pois imos xa un pouco co que é a motivación, de onde arranca esta idea, non? Do estrangulamento tecnolóxico de Galicia. Vale, pois a motivación, a idea principal, pois arranca lá polo ano 2011, 2012, non? Anos, se lembrades, pois son os anos máis duros, ou comezan a ser os anos máis duros da fonda recesión económica, fonda crise económica do modelo de acumulación financiarizado que vivimos ao longo da aproximadamente a última década. Nese contexto, pois vendo o sufrimento e o padecemento que a crise económica e as políticas de austeridade estaban producindo pois en todos os axentes da sociedade, pois, como eu teño experimentado, ou outros teñen experimentado, as súas propias familias, veciños, coñecidos, amigos, etc. E ante ese sufrimento causado por esa situación de crise, era necesario, desde o punto de vista dun economista, aportar o grande area propio, pois, para tratar de explicar e poñer luz sobre a situación que estábamos vivindo. E nese contexto, pois, xurde a idea de facer este traballo de investigación. Este traballo de investigación que se comeza pois alá por esa época e que tras moitos anos de pesquisa, e moitos anos de intercambio de información, pois levou a este primeiro volumen do estrangulamento tecnolóxico de Galicia. Ben, esa necesidade de explicar as circunstancias da gran recesión convértese hoxe en día nunha urxencia,
por que se converte hoxe en día nunha urxencia? Pois saímos dunha crise, estamos xa inmersos noutra crise, non? A crise, neste caso, derivada da situación de pandemia. De forma contraria, como sucedeu na crise anterior, durante esta crise, durante esta pandemia, na Unión Europea sí se puxeron, sí se van a poñer en marcha unha serie de axudas, non? Unha serie de fondos que van a tratar de reactivar a economía, non? Pois, ben, é necesario, nese contexto, que coñezamos exactamente cales son as problemáticas e as ineficiencias que produce a aplicación dos fondos da Unión Europea, non? E dos fondos estruturais. De aí, pois, a importancia tamén da obra. Ben, e por que esta obra, por que este libro se deu en chamar o estrangulamento tecnolóxico de Galicia? Vale. Por que se deu en chamar estrangulamento? Ben, é posible que entre a xente que nos estea escoitando agora haxa economistas e haxa tamén xente que non sexa economista, non? Entón, cal é a idea do estrangulamento? De que falamos ou a que nos referimos con estrangulamento en economía? Entón, trouxevos un pequeno gráfico para mostrar rápido na pantalla, vale? Que este gráfico, tedes vos que fixar nas liñas grosas, non? Isto sería un estrangulamento, vale? Vedes aquí como, este caso, sería un fluido, como chega un momento que hai un estreitamento e que impide o seu paso normal, non? Ben, pois isto aplicado á economía, aplicado ao desenvolvemento económico e á innovación, pois tamén sería pois un estreitamento da evolución ou do devir normal da evolución do sistema económico e das políticas de innovación. Entón, esa é a idea que hai detrás do estrangulamento tecnolóxico de Galicia. Hai unha serie de factores que non están permitindo que se desenvolva de maneira correcta pois a innovación e a tecnoloxía en Galicia. Vale? Entón, esa sería a idea do estrangulamento. Ben, fronte ao papel que pode xogar a administración pública como digamos, apoio dos procesos de desenvolvemento económico, hai diferentes enfoques. En canto a innovación, pois hai fundamentalmente un enfoque clásico, no que digamos, o papel da administración pública sería atender os fallos que se producen no mercado, aquelas situacións que o sector privado non é capaz de solucionar, pues aí é onde debería actuar a administración pública. Pero co paso dos anos a literatura foi evolucionando e apareceron pues, outras perspectivas, outros enfoques, como o dos sistemas de innovación, os sistemas regionais de innovación. E entón, esa perspectiva sistémica é a que se emprega nesta obra pois para ir explicando as problemáticas da innovación en Galicia. Vale. Cal é o valor, entón, desta obra, con esta perspectiva sistémica? Pois ten varios valores. Ten un valor xeral. O valor xeral é que, fronte ás habituais análises de tipo macroeconómico, nesta análise baixamos a outros niveis, baixamos ao nivel mesoeconómico, baixamos a ver ou de que maneira se están aplicando as políticas no sistema galego de innovación, e máis en concreto os fondos europeos, dando tamén algunha pincelada do acontecido a nivel microeconómico. Ten valor teórico agora tamén, un valor teórico en canto pois, a ese esforzo didáctico e de recompilación de información sobre os sistemas de información, a literatura sobre sistemas de innovación. E ten tamén un valor, sobre todo, de explicación dos fondos europeos. Sabedes que moitas veces temos información dos fondos europeos moi sesgada ou moi troceada. O certo é que
o feito de que esta información estea troceada pois non é casualidade, non? E moi poucas veces podemos ter unha visión panorámica dos fondos europeos, non? Isto sí é unha visión que se ofrece a través desta obra, non? Que é un punto de originalidade e de aporte a literatura ou ao ensaio sobre este tipo de temáticas, non? Entón, temos ese valor descriptivo no que podemos ver a estrutura dos distintos fondos europeos, sobre todo dos fondos de desenvolvemento regional, e ver pois, como se organizou a rede de institucións que foron as encargadas de xestionalos, non? E todo isto pois, para os períodos de programación europeos 2007-2013 e 2014-2020. Pero ademais dese valor teórico temos un valor dos datos, non? A poñer datos, poñer cifras a esa execución de recursos europeos, non? É dicir, que a todos nos gusta saber a onde van os cartos, en que se están gastando os nosos cartos, non? Todo este libro podemos ver tamén exactamente pois esos eixos de actuación dos recursos europeos, os temas e a forma en que se foron executando os distintos programas. Un valor pois que nos permite ver ou ter esa panorámica xeral, como vos dicía anteriormente. Ademais disso, pois ofrécese unha visión da evolución do sistema de innovación, que pasou cos principais indicadores de innovación, tendo en conta as políticas aplicadas. E, por último, tendo en conta que isto se trata de unha obra de espectro, digamos, crítico, de unha obra de economía crítica, se ofrece tamén unha perspectiva constructiva, non? Quero dicir que, ademais de toda esa análise realizada, esa análise desde unha perspectiva sistémica, unha análise dos datos que vai a permitir ir destilando as distintas problemáticas que existen no sistema galego de innovación, existe ademais un enfoque constructivo, non? O feito de detectar esas problemáticas permitirá traballar e construir sobre elas de cara ao futuro, e ademais se ofrecen unha serie de recomendacións para a xestión dos fondos de cara ao futuro. Ben, pola miña banda, isto son as principais ideas que vos quería transmitir desta obra. Vou vos ler un pequeno parágrafo do Limiá para que vos fagades unha idea do que é e do que non é o estrangulamento tecnolóxico de Galicia. Entón, vou vos ler algúns parágrafos iniciais para que vos fagades esa idea. E di así o Limiar: a economía, como ciencia social que trata de comprender a maneira en que as sociedades e individuos se organizan, prosperan, no mellor dos casos, e asinan factores productivos para a satisfacción das ilimitadas necesidades humanas, non está exenta de dificultades para a investigación e a experimentación. O estudo do ser humano e as súas relacións sociais é complexo per se, tanto pola variabilidade das mesmas como por, en ocasións, a impredicibilidade do seu comportamento e a imposibilidade de reproducción das condicións de determinados fenómenos sociais. A natureza social da economía require para a comprensión da disciplina ser quen de establecer a unión e o entrelazamento daqueles sucesos que afectan ao obxecto estudado. Esta condición resulta nunha dificultade adicional da economía, xa que a asignación de recursos escasos na sociedade é terreo abonado para o conflito de intereses sociais e políticos que, con frecuencia, se traducen na existencia dunha forte componente ideolóxica na ciencia económica. Tanto é así que tradicionalmente o nome recibido por esta materia foi o de economía política. Sendo consciente da complexidade da materia e da necesidade de interpretación dos datos, do contexto económico e dos fenómenos sociais producidos, o presente traballo non pretende máis que ofrecer a que, en opinión do autor, resulta ser a interpretación máis plausible de entre as posibles do acontecido en Galiza coas políticas de innovación e tecnolóxicas durante a gran recesión e os dous últimos períodos de programación europeos. Con este obxecto, a intención foi a escolla dunha sistemática rigorosa e detallada que permitise a descripción e explicación do fenómeno sen deixar cabos soltos ou deixando os menos posibles, para que foi preciso empregar un aparello terminolóxico o máis preciso e axustado
posible a realidade analizada. Ben, pois con esta lectura e tratando de deixarvos co mel nos labios para aqueles que esteades interesados pois neste ensaio económico que vos aconsello, que vos recomendo que leades, pois quixera concluir esta parte da presentación. Creo que a través da canle de YouTube hai un espazo no chat no que podedes colocar algunha pregunta, se desexades pois que vos dean ou que vos traten de dar resposta a algunha das interrogantes que vos poidan xurdir. E sin máis, pois eu de novo reitero o meu agradecemento tanto a IGADI como pois ás distintas persoas, entidades que participaron pois deste traballo, deste evento, e lembrarvos tamén aos medios nos que podedes adquirir esta obra, o Estrangulamento Tecnolóxico de Galicia, para aqueles que vos teñades incorporado un pouco máis tarde. Lembrarvos que a obra está disponible na propia página web da editorial, en Laiovento, en www.laiovento.com. A obra está tamén disponible en librerías tradicionais, na página web das mesmas, e tamén pois, a través da rede. Moitas gracias a todos pola asistencia e pola participación, e dou paso a Daniel. Estaba silencioso. Obrigado, Diego. A verdade é que, efectivamente, agora dan ganas de preguntarte concienciudamente, porque, bueno, a verdade é que xúrdenme distintas preguntas iniciais. Diría, dese análise que ven desde a grande recesión e como impactou esta no sistema de innovación en Galicia, no sistema tecnolóxico, se tiveras que dar un titular ou varios titulares de como impactou a grande recesión, digamos, como modificou ese sistema de innovación galego desde o 2008, cales destacarías? Bueno, a verdade é que hai unha serie de indicadores que se viron claramente afectados. Entón, iso é un aspecto que se pode reflectir con claridade, non, da análise dos datos. Non? A consecuencia, pois é multifactorial, non? Pero diría que unha das cuestións que se pode sinalar é que digamos, a falta de unha estrategia clara e de emprego dunhas políticas que dean resposta a esa estrategia. Non? Digamos que faltaría unha estrategia ben definida que apostase polas aquelas áreas con maior potencialidade para o desenvolvemento de Galicia e que, ademais, pois, desa estrategia, pois, debe haber unha serie de políticas que acompañen esa estrategia. Non? E debe existir pois, unha coordinación das mesmas. Non? Entón, eu diría que pois, un dos grandes problemas, non? Alén dos chamados recortes, non, das políticas coñecidas como austericidas, pois sería esa necesidade de establecer esa estrategia clara e a necesidade tamén de coordinar as políticas alrededor desa estrategia. Non? Esa sería un pouco a mensaxe global, sin entrar moito no detalle, porque os detalles están no libro, por suposto. Quer dicir, esa falta de estrategia é por falta se tiveras, na túa opinión, non? É por falta de vontade política, de termos unha estrategia coordinada, é por falta de recursos, digamos, vinculado a esas políticas de austeridade, é a suma dos distintos factores. Ben, con frecuencia, cando se fala de políticas, pois moitos enfoques, moitos análisis céntranse únicamente na cuestión financeira, non? A cantidade de fondos. Non? En este caso, a problemática é máis fonda, non é únicamente de cantidade de recursos, non? Senón é da definición desas propias políticas,
da coordinación das mesmas, pero tamén de outros factores. Por exemplo, podríamos falar de factores que inciden nesta cuestión como o factor competencial, non? No libro pues explican ao longo do libro pues que fondos, digamos, que parte da execución corresponde a unhas administracións, que parte corresponde a outras, non? A administración central, a administración autonómica, non? E, bueno, pues o autor pues ten que, o lector ten que ir vendo un pouco, extraendo un pouco as súas propias conclusións, non? Desta distribución, non? De competencias e se é favorable ou non é favorable, non? E se estamos con elo, pues, ou con isto, cumprindo tamén co establecido no Estatuto Galego de Autonomía. Entendo. Preguntábache tamén porque, bueno, tamén é unha teima recurrente do IGADI, personal niña, a falta de estrategia e de sistematicidade a hora de organizar a acción exterior de Galicia, porque sempre observamos que sí que existe moita actividade internacional, moitas veces ligada á participación en Europa, pero máis alá, vinculada á diáspora galega ou ás cuestións relacionadas coa lusofonía ou o mundo atlántico e celta, pero ás veces iso, observamos que existe como unha inflación de actividades, de titulares e de fotografías puntuais, pero que no seu conxunto deixan pouco pouso polo feito de non estar coordinadas, entrelazadas. Non sei se pode ser que no sistema de innovación galego, digamos, e nas políticas públicas poda estar sucedendo algo semellante. Pois, sen dúbida, pode ser un dos aspectos relevantes, non? Que pode estar acontecendo tamén, non? É certo que se dan algúns detalles tamén nesta liña, algúns dos capítulos, non? Do ensaio, pero sí que a cuestión é podemos interpretala de dúas maneiras, non? A primeira das maneiras ten que ver cando falaba dos enfoques teóricos relativos á innovación e da participación da administración. O enfoque clásico, pois, digamos, centrado nos fallos de mercado, deixaba para a iniciativa no sector, en mans do sector privado, e a administración pública simplemente atende a eses fallos de mercado, non? Entón, pois, digamos que ese feito de que poidan aparecer actividades que parecen non estar conexas ou poden parecer deslavazadas entre elas, pois pode ter que ver con este tipo de enfoques, non? Sin unha estrategia clara e con esa iniciativa en mans do sector privado que non actúa de maneira coordinada e organizada. O enfoque, unha das posibilidades. A outra posibilidade é que realmente pois non exista esa estrategia, por diversas circunstancias, non? Pois, porque non, pois, falta de vontade política ou cuestións de outra índole, non? Entón, esa é un pouco a circunstancia, non? Cal sexa a situación que está orixinando isto, o que coñecemos son as consecuencias. O que é importante son coñecer as consecuencias, e as consecuencias pues, tamén, neste caso, para o sistema de innovación sí que se poden ver a través deste primeiro volume do estrangulamento tecnolóxico de Galicia. Eso que hai un potencial segundo volume en marcha. A verdade que pode ser que este contexto de pandemia e o feito de estar tendo tanta relevancia na senda mediática, a cuestión dos fondos europeos, da Next Generation, poda ser campo, digamos, para unha segunda edición, porque a verdade é que existe certa confusión ao redor do que vai acontecer con estes fondos, ainda non se sabe moi ben como van ser distribuídos, que elementos van ser prioritarios. Na túa opinión, si puidéramos conseguir que o Estado tivese unha boa relación, digamos, coa Xunta de Galicia para impulsar, digamos, esta modernización de Galicia post-COVID, que áreas, que segmentos, que nichos de emprego poderían ser, desde o punto de partida que temos, especificamente
un valor agregado, digamos, para o que é Galicia. Bueno, hai como dúas partes aí da cuestión. A primeira parte en relación aos fondos do Next Generation, non? Pois, digamos, a Xunta estima que se poida mobilizar ata 9.500 millóns de euros, non? Con este fondo para Galicia, e para iso presentaron unha serie de proxectos, non? Proxectos que están centrados en distintas áreas, como a digitalización, no transporte sustentable, ou en área medioambiental, ou outros proxectos tamén destinados á área social, non? O que acontece ao ver esta serie de proxectos ou de ideas presentadas é que parece que se repiten algúns dos erros que se viñan repetindo nos períodos de programación anteriores, non? Entón, non se acaba de ver un nexo común en todos os proxectos e unha estrategia absolutamente clara, non, de cara a onde camiñamos, non? Entón, esa é unha das problemáticas que parece que se pode repetir, non? Con estes fondos, non? Por iso é importante, pois, o que se explica, non, nesta obra, non? En canto aos sectores potenciais ou as áreas potenciais de emprego e de desenvolvemento, bueno, o certo é que hai diversos estudios, non? Galicia pois ten unha estrutura económica baseada en sectores de baixa intensidade tecnolóxica, non? Hai algunhas áreas que presentan pois vantaxe na súa especialización respecto ao resto do territorio estatal, non? Como pode ser a área téxtil, dos propios transportes, o sector do metal, non? Pero ademais, pois Galicia pois ten potencialidades noutras áreas, non? Por exemplo, o sector marítimo, relacionado co ámbito marítimo ou forestal, non? Era caso, a cuestión é que ante a imposibilidade de apostar por todos os sectores ao mesmo tempo, dado que os recursos son limitados, debese tratar de escoller pois aqueles sectores nos que teñamos maior potencialidade, non? De cara ao futuro, non? Entón, pois sí que hai esas áreas, non? Nas que pois cruzadas con outras especialidades, con as telecomunicacións, etcétera, pois podemos extraer vantaxes, non? Ou mesmo a construcción naval, que é outro sector no que sabemos que pois hai moito tempo que non se aposta, non? Polo seu reforzo, pola súa fortaleza. Podemos ver pois aí recentemente como vimos que proxectos que en principio sí que se ian facer, pois non se fixeron finalmente, non? E como ese sector pois dificilmente vai sobrevivindo, non? E, sin embargo, pois é un sector que do que se pode extraer pois alto valor engadido e o que Galicia pois tamén ten moitas potencialidades, non? Entón, a cuestión é tratar de definir esas áreas, non? E non, pois, presentar unha serie de proxectos que parece que non hai un nexo común deslavazado. Entendo. E, bueno, entendo, non, que comeza ese mellorar, ese apostar polo futuro con capacidade de mellora, pasaría por definir iso unha estrategia, uns elementos fundamentais, unha coordinación mínima dos distintos actores. Se tiveras que dicir algunha medida dentro desa estrategia, digamos, que elementos serían os principais? Ou acabo xa de enumerar os seus? Bueno, en relación á estrategia, o certo é que desde o período 2014-2020 sí existe unha estrategia, non? Unha estrategia que non é por iniciativa da Administración Autonómica, sino que é unha estrategia que foi de obrigada cumprimento ou de obrigada creación por parte da Unión Europea, non?
E a estrategia o que pretendía precisamente pois é que se focalizasen os recursos europeos pois nas áreas que definise cada un dos territorios, non? que os recibía, non? Son o que coñecemos como estrategias de especialización intelixente, non? O problema, a principal medida, unha das principais medidas que eu creo que sería necesario abordar sería a reformulación desta estrategia de especialización intelixente. O que me preguntaría é se realmente a estrategia definida pola Xunta de Galicia é unha estrategia de especialización intelixente como tal, o que debemos entender como estrategia de especialización intelixente. Os retos que hai marcados, as liñas que hai marcadas, pois poden ser excesivamente xenéricas, non? E non cumpren con esa idea que eu viña comentando anteriormente, non? De tratar de escoller as áreas con potencialidade e tratar de definilas e apostar por elas, non? E neste caso, pois, a propia definición da administración autonómica, nesa estrategia, nos retos que marcan a estrategia galega, pois parece o que pode ser pois excesivamente xenérica, non? Tratando de contentar a todos os sectores, pero ao mesmo tempo, pois tratas de contentar a todos, pero non tes unha verdadeira estrategia, non? Entendo. E serías capaz de dicirnos algún estado ou algunha rexión europea que teña demostrado pois capacidade de mellora nos últimos anos, que poda servir como espello para avanzar nun futuro máis integrado en Galicia? Bueno, o certo é que existen exemplos abundantes, non? Na Unión Europea de territorios con sistemas de innovación pois máis avanzados que o noso, non? Outros países, pois, o caso de Dinamarca, os países nórdicos, pero temos tamén en España o caso do País Vasco, non? Que é un pouco o exemplo, non? Na área de innovación. É certo que o País Vasco ten outro contexto, non? Digamos, industrial, un contexto industrial diferente, non? Un maior desenvolvemento, etc. Non? Pero máis próximos a nós tamén, por exemplo, temos o caso da rexión norte de Portugal. Non? A rexión norte de Portugal, e precisamente escribí un artigo sobre isto que sairá publicado en breve. Non? E a rexión norte de Portugal, pois, ten avanzado no seu estatus de rexión innovadora ao longo dos últimos anos e ten avanzado, sobre todo, apoiada nun forte desenvolvemento da industria, non? Sabemos que a zona de Oporto, esa aglomeración urbana, pois permite tamén un maior desenvolvemento industrial, ten infraestructuras como o porto ou aeroporto que están funcionando de unha maneira pois máis probablemente máis adecuada, non? Que non sei, sobre todo ese tecido industrial que ten esa rexión. E ademais do tecido industrial, pois maior relación da universidade coas empresas, maior aposta nos últimos anos polo fortalecemento público da innovación, maior gasto en I+D en relación ao PIB, etc. Entón, sí que vemos como houve unha aposta, non? Acompañada con outra serie de medidas, non? Como solo industrial, pois, máis barato, tamén é certo que ten outras vantaxes, como as cuestións salariais, etc. Non? Pero sí que sería pois, un exemplo máis próximo ao noso de como se pode ir progresando pois, nese escalafón da clasificación de rexións ou de territorios innovadores. Non? Galicia, sin embargo, pois, permanece no mesmo posto que o comezo do período estudiado. Non? Entendo. Pois, recordándolle ás persoas que nos están vendo que aínda teñen 5 minutos para realizar algunha cuestión, sí que me acaba de chegar un WhatsApp dun colega meu moi interesado nas cuestións de economía circular. Pregúntame se realmente Galicia e co distinto, co seu sistema industrial precario, pero con empresas moi notables, en que capacidade tería Galicia no horizonte longo do século XXI de convertirse nunha potencia na economía circular? Existe esa posibilidade ou é un soño húmido do meu amigo?
Ben, pois creo que a resposta é que todo depende un pouco de como se fagan as cousas e como van evolucionando as cousas. Desde logo, o potencial existe. Potencial existe. Galicia ten unha riqueza en recursos medioambientais enorme, non? Entón, ese xa é un bo punto de partida, é dicir, que existe coñecemento, non? Do emprego dos elementos da natureza, non? Ese é un primeiro punto de partida. Pero tamén existe coñecemento profundo de determinados sectores, non? Falamos antes dos sectores nos que existía especialización en Galicia, non? Pues hai un fondo de coñecemento técnico dos procesos deses sectores e de como se poderían optimizar, como se poderían digamos, convertir todos eses procesos en dinámicas que deixasen menos pegada de carbono, permitise pois, reutilizar os materiais, etc. Non? Entón, o potencial é moi grande. Que pasa? Que necesitamos medidas, non? Ademais o período de programación 2021-2023 xa recolle pois, o apoio de recursos europeos cara a economía circular, non? Pero esta medida por sí soa non é suficiente, non? Necesitamos tamén outras medidas de acompañamento, non? Necesitamos medidas que aposten tamén pola formación neste campo, necesitamos outro tipo de políticas que apoien que as empresas leven a cabo pois produción en función ou tendo en conta a economía circular. Necesitamos, en fin, pois de novo, pois unha estrategia coordinada para que a economía circular poida ter éxito e se poda desenvolver da mellor maneira posible, non? Entón, volvemos de novo a esa cuestión estratégica, non? A cuestión estratégica e como a través de crear un ecosistema favorable para que iso se poida producir poderemos avanzar nesa liña. Entendo. Bueno, Diego, pois a verdade é que non se pode negar que despois da túa intervención as ganas de achegarse ao libro de maneira minuciosa pois están en riba da mesa porque a capacidade que teñamos de empregar a nosa relación con Europa e esta xanela de oportunidade dunha nova modernización da economía galega pois no marco da Senda 2030, dos desenvolvementos dos retos de medioambientais que existen da digitalización da vida e da economía, pois parece que serán imprescindibles para que o noso modelo de desenvolvemento do futuro pois nos permita un benestar aínda maior do que xa alcanzamos. Deixoche a palabra por si queres engadir algunha última idea, algunha última cuestión, o que ti desexes. Nada, pois simplemente agradecer de novo o espacio, a realización deste evento, a Daniel, todos os membros do IGADI, a Diego, que tamén está nas cuestións técnicas, vale, a Diego Jiménez. E nada, pues animarvos a todos que busquedes pues, información, que busquedes este libro, este ensaio, o este estrangulamento tecnolóxico de Galicia, que vos animedes a chegarvos pois, a coñecemento sobre as políticas de innovación e a execución dos fondos europeos. Non? Iso nos permitirá pois, tratar de ter unha visión moito máis clara, non, de que é o que está acontecendo e cara onde temos que ir no futuro. Bueno, Diego, pois moitas grazas pola túa participación con nós. Obrigadísimo polas túas achegas, que a verdade que iso ábrennos agora a finais do 2020 unha cantidad de retos para a próxima década, pois que será fundamental achegarse a eles con éxito. Sin nada máis que engadir, despedímonos. Mañán ás 12:30 da mañán volvemos en directo en IGADI Televisión. Comezará Marola Padín o evento Global Online ao redor da publicación O Mundo desde aquí 2020 a pandemia da COVID-19. Así que vamos a descansar para que mañán termos un bon día. Moitas gracias e ata a próxima.
próxima. Chao.